¿Qué pasa cando algo que creas ten tanto éxito que ameaza con romperse por dentro? Pois ese é o desafío eterno de calquera comunidade que medra. Hoxe imos viaxar 2000 anos no tempo para descubrir como a primeira comunidade cristián resolveu precisamente esta crise. E o seu modelo, como veremos a través da análise de Marie-Noël Tabut, é sorprendentemente relevante hoxe en día. Esta é a gran pregunta, a pregunta do millón que o move todo. Como se consegue manter a unidade cando o grupo se fai máis e máis grande? A primeira comunidade cristián enfrontouse a isto de cheo, dunha forma moi dramática. O seu propio éxito casi acaba con eles, e a súa resposta, como imos ver, cambiou a súa historia para sempre. Ben, pois a nosa historia arranca no libro dos Feitos dos Apóstolos, con unha comunidade que está en pleno auxe. O número de discípulos non para de medrar, o que a primeira vista parece unha vitoria total. Pero, aquí ven o paradoxo, ese mesmo éxito converteuse na semente da súa propia crise, unha fenda interna que ameazaba compartilos en dous. E velaquí a fenda, a abrindo a comunidade. Dun lado, os crentes de fala hebrea, o núcleo orixinal. Do outro, os de fala grega, moitos deles xudeus que viñan de fora de Xudea. A queixa era moi concreta, As súas viudas non estaban a ser ben atendidas no reparto diario de alimentos. Pero ollo, a lingua era só a punta do iceberg dun problema moito máis fondo. Para entender ben a profundidade disto, Tabut usa unha metáfora xenial. Di que cada lingua é como unha rede que se bota sobre a realidade. Claro, dúas linguas distintas son dúas redes distintas e as súas mallas case nunca coinciden á perfección. Así que o conflicto non era só por un anaco de pan, era un choque de culturas, un choque de mundos, unha loita por sentirse parte do grupo e por recibir un trato xusto. Entón, ante esta crise que ameazaba con rompelo todo, como reaccionaron os líderes? Pois a súa resposta é, sinxelamente, unha lección maxistral de liderado. En lugar de poñer un parche rápido ou de buscar culpables, decidiron innovar. A solución que atoparon ia redefinir a propia estructura da comunidade para poder seguir sendo fiéis á súa misión. O seu plan foi claro, en 3 pasos. Primeiro, convocar. Non tomaron a decisión ás agachadas. Non, reuniron a toda a comunidade. A solución tiña que ser de todos. Segundo, reenfocar. Antes de facer nada, pararon e lembraron cal era a súa misión principal. E terceiro, innovar. Propuxeron unha estructura totalmente nova para cortar o problema de raíz. Esta frase de Tabut resume a perfección a filosofía que hai detrás de todo isto. Ser fiel non é ficar conxelado no pasado, é manter os ollos fixos no obxectivo. Para os apóstolos, a fidelidade non significaba facer as cousas como sempre se fixeran. Non. Significaba ser o suficientemente valentes para cambiar, para crear algo novo co único fin de protexer o que era máis importante. E a solución práctica foi brillante. Creouse unha nova figura, un grupo de 7 homes dedicados a este servizo de atención. Pero o detalle xenial, o golpe mestre, está nos seus nomes. Estevo, Filipe, Prócoro, todos, sen excepción, eran nomes gregos. Ao darle o poder e a responsabilidade precisamente ao grupo que se sentía marxinado, non só solucionaron un problema loxístico, senón que curaron a ferida da desconfianza. Pero claro, unha solución organizativa, por moi intelixente que sexa, non é suficiente para manter unida unha comunidade a longo prazo. Facíalles falta algo máis profundo, uns alicerces espirituais sólidos. Necesitaban construir, por así decilo, unha casa na que todo mundo se sentise parte, sen importar a lingua que falasen ou de onde viñesen. Así que, aínda que crearon novas estruturas, a súa seguridade real non estaba aí. O Salmo 32 lémbralles onde estaba a súa verdadeira confianza. Deus vixía a quen o teme, a quen pon a súa esperanza no seu amor. A súa unidade non dependía en última instancia da súa organización, senón da fe que compartían. E esta idea cristaliza nunha das metáforas máis potentes de todo o Novo Testamento, a das pedras vivas. A mensaxe de Pedro é radical. Dilles, o verdadeiro templo xa non é un edificio de pedra en Xerusalén. O novo templo sodes vós mesmos. Cada persoa é un ladrillo, unha pedra viva na construcción desta gran casa espiritual. Toda construcción necesita unha pedra angular, esa peza clave que aliña e sostén todo o edificio. Para esta comunidade, esa pedra é Cristo. Para os que cren, ele é o fundamento que lle dá sentido e cohesión a todo. Pero, para os que non cren, esa mesmísima pedra convértese en un obstáculo, nunha pedra de tropezo. A mesma base pode ser o que sostén ou o que fai caer. E o punto central de todo isto é a liberdade. Ninguén é forzado a formar parte desta construcción. Ser unha pedra viva é unha elección persoal, libre.
pero cuando as persoas deciden unirse, a comunidade que forman convértese en algo extraordinario, o novo sinal visible da presenza de Deus na terra. Un templo feito de persoas que sustituye o antigo templo de pedra. Moi ben. Entón, xa teñen unha estructura para a crise e unha identidade como casa espiritual. Pero, nun mundo cheo de incerteza, cara onde camiñan? Cal é o seu mapa? A resposta a esta pregunta, a súa dirección definitiva, lévanos ao momento culminante da nosa historia, no Evanxelo de Xoán. Para entender o que ven agora, hai que poñerse na pel deles. A ansiedade podíase cortar con un coitelo. Os discípulos apostaron a no todo por un líder que eles crían que sería un liberador político, e agora vían que se enfrontaba a unha morte casi segura. O seu mundo enteiro estaba a piques de esborrallarse. E en ese abismo de medo e desesperanza, cando Xesús lles di unhas das súas palabras máis coñecidas. E a súa resposta non é a que eles agardaban. Non lles dá un plan de batalla nin unha estrategia política, dalles algo moito máis radical. Dase a sí mesmo. Eu son o camiño, a verdade e a vida. Nun momento de desorientación total, el non lles ofrece un mapa. Ofrécese el mesmo como o propio camiño a seguir. E aquí a análise de Tabut ofrece unha perspectiva que o cambia todo. Moitas veces a frase «ninguén vai ao pai senón por min» interprétase como algo excluyente, pero Tabut dalle a volta por completo. Di que non hai exclusión senón solidaridade. Non significa que outros non poidan chegar, senón que Cristo non vai ao pai sen nós. É a promesa definitiva de que o seu destino está unido ao noso para sempre. E así, a historia dunha crise de hai 2000 anos déixanos cunha pregunta moi actual. Nas nosas propias comunidades, sexan empresas, familias ou grupos, cales son as nosas pedras vivas? Cando nos enfrontamos a un problema de crecimento ou a un conflicto, estamos dispostos a innovar con valentía, a construir sobre unha identidade compartida e a liderar con espírito de servizo. Este modelo antigo suxere que esa é a única forma de construir algo que de verdade perdure no tempo.